Ola a todos, hoxe os de Alalá andamos por terras de Chantada. De feito, este lugar que teño aquí detrás chamase Barrio. Aquí naceu un dos grupos, un dos cuartetos tradicionais dos históricos máis antigos, un dos que continúa en activo. Formouse en 1890 por un home o que alcumaban o Cazoleiro, aínda que ele era zoqueiro. Co tempo os fillos deste home foron incorporándose ao grupo e un deles, Graciano, converteuse na alma deste cuarteto e conseguiu mantelo vivo durante case un século. Tamén é lóxico que durante tanto tempo foran acumulando un repertorio propio que hoxe é un tesouro. Graciano xa non está, pero tamén é certo que algúns dos componentes que siguen e que están levan tocando máis de 33 anos. Para nós, desde logo, era unha tentación vir a coñecelos, así que aquí estamos para coñecer a Argemiro, Benigno, Casiano, Delmiro, Pejerto e Omelá, que son os barrios de Chantada. Este é o lugar, en Chantada, en pleno corazón de Galicia, o lugar onde se formou un dos grupos máis veteranos da música tradicional. Quen comezou esta historia e xa máis de 100 anos foi un artesán chamado José Argid, e quen a mantivo durante moitas décadas foi o seu fillo Graciano. El foi a alma deste cuarteto ata que finou no ano 2005. Por suposto, nunha existencia tan longa pasaron polos barrios moitos músicos diferentes, pero nunca pararon de tocar. Ese é un dos seus valores engadidos, a resistencia. Nin a guerra, nin a radio, nin as orquestras conseguiron calar a música dos barrios de Chantada. Os barrios tuveron un xeito e teñen un estilo moi particular de tocar, que non era... Os gaiteiros normalmente fan entre dous, un fai unha melodía, outro fai a mesma, pero por arriba, fan exactamente a mesma melodía, un por arriba e outro por abaixo, pero estes non, o Graciano botaba como, digamos, discursos aparte, é dicir, levaba máis ou menos a mesma melodía, pero explicábase de outro xeito, é dicir, pois facía contracantos, facía melodías diferentes que acertaban ben con aquela. Algúns dos componentes dos barrios, como xa vos dixemos, levan máis de 30 anos tocando, pero o relevo xeracional é inevitable para que o grupo continúe vivo. Precisan novos gaiteiros que lles boten unha man. Ese é o caso do Melaque, este home que entrou no grupo con toda a súa enerxía e con todo o seu entusiasmo ca intención, di el, de que os barrios continúen para sempre. Desde logo é fermoso veros tocar unha alborada por esta mesma aldea da que saíron hai máis dun século os primeiros gaiteiros do grupo. Quixéramos traer hasta aquí para mostrarnos a casa do zoqueiro e do seu fillo Graciano e para de algún xeito renderlles homenaxe a eles e a todos os músicos que formaron parte da historia dos barrios. Non soñaba o zoqueiro deste lugar con que no século XXI a música dos barrios se quise soando diante da súa casa, pero quen si soñaba con eles desde neno era o Melaque. Para min, cando era neno, eran unha especie de deuses. Eu vía tocar, daquelas había os cabezudos na festa de Chantada, e eu iba de cabezudo detrás e eles tocando, bueno, xa te digo que eran os deuses. Eu preguntaba, e algún día chegarei eu a tocar con esta xente, darei tocado. Nunca pensei que podera tocar con eles, ao cabo dos anos estar tocando para min casi unha meta. Eles é certo que teñen unha forma peculiar de tocar, ou polo menos de arrancar as pezas. Como é isto? Tamén é curioso. Eles empezan as pandereteiras. Pandereteiras, fíxaste que empeza a cantar unha... Hai unha que saca a copla e as outras siguen. Saca a copla e as outras siguen. E isto é unha cosa parecida, empezan a tocar e os demais enganchamos. Ah, non me digas? Sí. Iso é unha das peculiaridades. Quizás a outra sexa o repertorio. Porque eles teñen un repertorio, bueno, moitas pezas son propias dos barrios. Teñen máis de 200 pezas, e incluso moitas xa están esquecidas. Estamos tratando, a veces acórdanse, e cando se lle acordan, ilumínase. Cando se acorda vamos a ensaialas. Que é o que máis lles gusta a eles? Cando os ves ti que disfrutan? Tocando. Cando están tocando, sobre todo, non tanto cando está facendo a alborada, pero cando estás tocando, estamos tocando xuntos, e a xente ao redor está bailando, está te mirando, cando estás en comunión ca xente, porque non é que lle pase, pásanos a todos, non? Cando disfrutas de verdade, porque eres o protagonista da festa, entonces é cando disfrutas. O malo é que nin sendo os protagonistas da festa resulta fácil vivir da música. Oxalá pudéramos vivir da música, pero se por hoxe, ben a vez,
só uns poucos privilexiados viven deso, nós de momento temos que seguir traballando e deixar a música para os fins de semana é a hora de salir de traballo, que é cando me encerro no estudio e ensayo é cando me relaxo despois de botar todo un día aquí ao bordo deste amigo. Tiño 51 anos, xa o meu pai que tiña camión sentábame no colo, xa non me lembro o tempo que levo conducindo. A música para min é todo. Significa desconectar, ainda que isto me gusta tamén, desconectarme de todo o cotián. Significa outra filosofía de vida. Para min é casi unha vida paralela. Probablemente esa foi a sensación da maioría dos gaiteiros da historia. A música como unha vida paralela, como un prazer e tamén como unha axuda económica para manter a familia en tempos difíciles. E se eran vos, como os barrios, podían ir subindo o caché. Eles pasaron de cobrar 2 reais por cabeza antes da guerra a 5.000 pesetas nos anos 80. Iso sí, onde eles estaban, a xente non paraba de bailar. Este é Pejerto, leva a música no corazón desde que era neno e corría detrás dos gaiteiros. Tamén estivo en bandas de música, pero os barrios foron a súa paixón. Leva décadas tocando con eles. Iso é moita música, moitos recordos, moita vida. Facíamos moitas verbenas, moitas. E despois chegaba a casa, era lá polas 2 ou as 3 da mañá. O meu pai xa estaba na cama, a miña muller xa estaba na cama, e eu pelaba as patacas para comelas cun chourizo. Isto é verdade de corazón. Naquela vida era moi bonita, sempre tuve xente moi boa, moi boa, moi boa. Me querían moito, e onde iba un ano, rapaz, hai que ir comer onde nós. Sempre, sempre. Emociono-me un pouco porque estou dicindo o que me pasou e o que me... É verdade. Daquelas non había moito, pero cando entrei nos gaiteiros xa había outro modo de vivir. A ti que é o que máis te gusta tocar? A min toda a vida me gustou a baqueta. Sempre, sempre. Tocar a caixa. Naquela tiñamos un grupo, miña vella. Eran todos da casa, eran da mesma. O máis novo era eu. Ai, miña vella, aqueles sí que tocaban. Bueno, tamén presumía o zoqueiro, tamén presumía, co grupo que tiña. Moito presumía. E logo. Levas 34 anos. Sí. Coñeceche, estás-me dicindo, a Graciano. A Graciano. Como era Graciano? Vivía aquí, nesta casa que está aí? No, cando estaba eu xa vivía... Xa vivía noutro lado. Pero aquí é a casa na que naceu, non? Esa aquí naceu. Axudou o pai a facer... Aquí sempre. Sempre... Como era el? As piezas quería as matemáticas. Tiñan que ir perfectas. Perfectas. E vos ganabades cartos indo por aí a tocar ou non? Nos ganamos moitos cartos. Daquelas cobrábamos a 1.000 pesos. 1.000 pesos. E viña... Que hai anos eran cartos, Eran cartos. E dicía o meu pai, ainda é mellor vender as vacas a que toques tú. Dicía o meu pai moitas veces.
Pejerto é o máis travieso do grupo, simpático, pillabán e fedello. É imposible estar quieto, e dos que cando non ten que facer, busca. Claro que vivindo na aldea iso é fácil, sobre todo tendo unha desbrozadora a man. Fanse milagres con este trebello. Ainda que unha das cousas que máis lle gusta a ele é encargarse dos animais. Xa non ten tantos como antes, pero para ele os seus compadres, que é como lles chama, son unha debilidade. Gústame a carne. Vos vistes que os marraus son bastante grandes, pero case os come todos. E cando lle diga a algún, dixo, ainda é mellor facerche un traxe que darche un xantar. Heiteiro da Barrela, chama. Todo o mundo nos apreciaba. E vamos, están os barrios, vala, botade unha muñeira. Tomamos unha muñeira e tal, e todo o mundo daba de beber, daquela xente vivía, pero agora non se pode beber, que están os mecánicos na carretera. Non se pode facer. Que vas facer nesta vida? Fomos a Madrid, co Celta. Contame, como foi eso? Fomos a Madrid, ao Bernabéu. O Bernabéu. Sí, empataron a unos. Deixáronos ganar. E que tocaste? Tocamos, antes de chegar, de ir ao fútbol, cando chegamos, que fomos de víspora, tocamos a muñeira de Chantada ao lado do Museo del Prado. Ali, eu, para min, na miña, dixen, hai máis galegos en Madrid que na Galicia. Pareceu-xo. Aplaudiron-nos. Aplaudiron-nos e botaron-nos o champán pola cabeza abaixo. E todo. E puxéstelos a bailar a todos. A muñeira de Chantada levou-nos case media hora, que non paraba. A época das festas pros barrios comezaba en maio e xa non paraba ata setembro. Botaban ata 15 días fora da casa tocando de festa en festa. Ás veces ata tiñan unha especie de representante ou contratista chamado Chus da Pepa. El buscaba e organizaba as actuacións. Como antes nos contaba Pejerto, nalgúns sitios a xente dáballes de comer e de beber, e iso é algo que afortunadamente non pasou de moda. De feito, a Asociación de Veciños Muradelle da Parroquia de San Paio convidaron os barrios a tocar na festa de San Xoán, e velaquí os tendes, dispostos a desfrutar tamén da parte gastronómica. O problema é que as sardiñas este ano non deron chegado, pero non pasa nada. Se non hai sardiñas, faise o San Xoán con troitas. Este tan mecanizado é Benigno, outro dos que leva tempo nos barrios, e iso que o deixou durante 20 anos porque estivo emigrado en Suiza. Iso si, ata lá levou as melodías, o repertorio dos barrios, que lle serviu primeiro para curar a morriña e despois para formar alá outro grupo de gaiteiros. Agora, xa de volta da emigración e de moitas cousas da vida, gustalle pasar o tempo en Uriz, o lugar onde naceu. Desfruta con cousas tan simples como arrendar as patacas, pero ollo, con este aparello o que lle puxo unhas rodas que facilitan a tracción. A miña casa é aquela que está ali amarilla, aquela esquina que se ve amarilla. Nací neste pueblo e traballei por sempre, case sempre na agricultura. Agora prácticamente vivo en Chantada, pero veño fazer estes traballos aquí. Vas para a Aceitura ou? Non sei que dis. Vas para a Aceitura? Veño xa. A xa vas da Aceitura? Benigno é un home de trato amable, gustalle axudar a quen o precise, a familia, aos veciños. No campo as cousas sempre funcionaron así, e el, aínda que agora vive en Chantada, segue mantendo os costumes que aprendeu de neno. Entre eles, ese fermoso costume de facer música, porque foi aquí onde comezou a tocar os seus primeiros instrumentos, e por suposto foi tamén aquí onde adquiriu o amor polo traballo na terra, un traballo que agora converteu en prazer. Foi os anos se facía un morteiro grandísimo de leitugas, este ano non van. En vez de estar para trasplantar, arruinaronse. Non se puderon lograr leitugas para plantar. Como era isto? Como recordas ti cando eras pequeno? O sitio cambiou moito, por exemplo, que non había? Imagino, non había postes,
non había cemento. Non había nada, esta calle estaba perdida. Esta calle entrabas unhas hasta as rodillas esta calle. Enterraba hasta esta rodilla. Sí. E non había luz. Había que ir ás ratenadas. Pero daquelas vías igual, vías máis aí, daquelas... É curioso eso. Sí. Antes andábase máis de noite, eso que non había luz. Sabía un das pedras hasta que onde estaba unha pedra grande. As escuras, sabías delas. Tamén se levaban os sustos que se levaban. Había santas compañas, había de todo, claro. Claro, apañábase de todo. Benigno recorda dos barrios unha bella historia que sempre lle contaron. Empezou cunha flauta. E levaba o fillo de 8 anos, levaba a cabalo dun burro tocando o tambor, levaba a tocar o tambor. Antes andabas a pé, agora ibas no coche, pero antes andabas a pé. E levaba o fillo que se chamaba Graciano, a cabalo dun burro para que non se cansara o rapaz. E depois ali ataban o burro a un árbol e tocaban. Tampouco se lle borrou da cabeza aquela primeira vez que el tocou. O carnaval era ao pé do río Miño, en Santiago de Arriba. O carnaval temblaba como un xungo, tiña medo, non sei que me pasaba, non? Aquí había dúas tradicións, unha delas ainda existe, que é o Antroido Ribeirao, e outra delas era a danza de paus de San Pedro de Líncora. A danza de paus era unha danza de paus e máis un entrenzado daqueles que poñían un pau no medio cunhas fitas, entonces os danzantes íbanas trenzando encima do pau e despois destrenzábanas. E esa marcha eran os barrios que na tocaban de sempre. E no Antroido sucedía o mesmo. O Antroido ten unhas máscaras características que lle chaman os volantes e os peliqueiros, e levan un pucho enorme de fitas de cores, un Antroido moi característico. Pero aparte deso, das máscaras fan unha cousa que lle chaman os oficios, que son como representacións teatrais sobre feitos que ocurriron na parroquia. Entón, entre cada representación, fan un cambio, e nese cambio interveñen os gaiteiros tocando unha marcha de Antroido que eles foron as que a tocaron sempre, porque os barrios foron sempre os gaiteiros que, digamos, ocuparon este foi o seu espacio de vida, toda a zona de Chantada e os arredores. Entón, eles eran os encargados de tocar esa marcha sempre, desde sabe Dios cando, desde hai 100 anos, seguramente. Mira, e cando recordas ti a primeira vez que oiches tocar os barrios? Cando se casou a miña tía, que tería 2 anos, e viñeron tocar os barrios á casa, aí ao pueblo. Viñeron tocar ao comedor, e ao lado do comedor había unha habitación, deitarme na cama mirando para eles como estaban tocando. Xa oístes, con só 2 anos, Benigno xa quedou atrapado pola música dos barrios. Desde aquela, algo xa choveu. Agora seguelle gustando a música, pero tamén disfruta con outras cousas. É un pedazo de bicho esta, Pois o primeiro que toquei foi indo Carvacas unha flauta, esta lateral. Xa me gustaba daquela, xa me gustaba tocar. E compraron unha flauta, agora xa non hai, era de buxo, unha flauta de buxo, lateral. E despois o que seguiu o grupo, o fillo do fundador do grupo, dixo-me, tens que vir con nós. O pai comprou unha gaita, fui a Lugo, comprou unha gaita. E así fomos tirando. Tiña eu 16 anos, 17 anos. Acórdome que valeu 2.000 pesetas aquela gaita, unha gaita de buxo preciosa. Te lo grabado, Sí, 2.000 pesetas. 2.000 pesetas. E recordas cando acolleches na man? Sí. Sí que recordo, estaba eu máis, xa non quería nin comer, xa, cando me trajeron a gaita para a casa. E esa gaita foi tocar a Suiza, esa gaita. Porque ti tuveches en Suiza. Marchei 20 anos a Suiza. E neses 20 anos, claro, como non podía estar quieto, levou a gaita, pois dedicouse tamén a formar grupos de gaita. Fixen ali un grupo. Pero a morriña tira e Benigno volveu a casa e aquí atopou o lugar perfecto para a vida tranquila que leva e para desenvolver unha curiosa capacidade a de inventar trebellos como este debullador automático. Benigno dalle a cabeza e saca cousas incribles e sempre útiles, O remolque tamén o fixen eu para levar sabe que fatacas toda a finca, pouco a pouco, 11 sacos, sei lá. Tiña un medio taller, eso está chulo de ferramenta, taladros, revolvadoras, e hai a soldadura.
Mira, non te cansache, sigue che gustando, non? Sí. Bueno, eu, se houbera que me acompañara, pues hasta o último seguiría. Para mí é un placer, pues, salir por aí. Ya que non se gana moito, é igual. A mí me gusta eso. Pasádelo ben, non? Sí, pasarlo ben, pasar o mellor posible, que é o que podemos facer, non? E as festas en xeral, ou o trato aos gaiteiros en xeral tamén cambiou desde aquela agora? Sí, cambiou bastante. Cambiou bastante que, además daquelas, calquera se animaba a animarse a un grupo se facía falta. Eu andaba mirando a ver se quería reformar, porque somos todos xa de edad. Iso é un problema, non, Benito? Sí. Chega un momento que pode ser un problema, o da edad, Claro. Non hai dos rapazes novos, non hai quen se anime. Gusta máis, pois, outra diversión, outra clase de diversión. Non lles tira, non lles gusta eso. Pedimos a ver se hai ou unha gaiteira, tamén aceptaría deso, non? Tamén igual, exactamente igual. Iba a estar como unha raíña, Seguro que sí. De momento a festa continúa, pero atención, gaiteiros e gaiteiras da Redonda. Os barrios queren compartir todo canto saben con novos músicos que queiran aprender. E atención, porque só en repertorio teñen para escribir unha enciclopedia. Nin eles teñen contadas as pezas que saben. De feito, alguén dixo que os barrios poderían estar tocando unha semana seguida sin repetir peza. E teñenas de todos os tipos. Saben muiñeiras, jotas, pasadobres, tangos, foxes e todo un século de música. Teñen un repertorio de 100 anos, polo menos cando eu os coñecín máis, que foi xa anos, cando o Graciano estaba vivo. O Graciano era un dos poucos gaiteiros ao que lle podía decir, vir un xunto del un día e dicirlle hoxe tóquenme solo jotas, e solo tocaba jotas e jotas e jotas, hoxe solo muñeiras, e muñeiras e muñeiras e muñeiras toda unha tarde. O sea, era enorme, porque, bueno, os que ele heredou do seu pai, as que eles foron incorporando, as que o Graciano iba compoñendo, que era un home que tamén facía melodías. Este home tan activo é Delmiro. El rebosa entusiasmo en todo canto fai. Tanto ten que seixa tocando, cantando, bailando ou ensinándolle a súa neta a manexar a maquinaria. Delmiro recoñece abertamente que esta mociña é a meniña dos seus ollos. E se ela quere conducir o chimpín, pois el convertirá na mellor conductora de todo Chantada. Delmiro, xa vedes, ten a familia unida, que aínda por riba tamén toca unida. Sempre nos gustou a todos, incluso teño irmãos que tocaron na gaita. Sí. En tempos de que antes andabas cantando os reyes por aí, cantaban os reyes polas portas. Pois sí, tiño un irmão que ainda está aquí en Chantada, e tocaba moi ben a gaita. E a outro irmão tocaba o tambor con él. Sempre tuve ilusión pola música, incluso estuve na edad da miña neta de 12 anos, estuve aprendendo solfeo. Nos gusta a todos o que é a música, e agora veñen uns pequeñajos detrás que efectivamente lle sigue gustando a música, máis que ainda que a nós. Porque eles levan na propia sangre e logo estudian as partituras, que é o máis importante para a música. A saia da Carolina ten un lagarto de lado. Cando a Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches, Carolina, bailei, sí, señor. Dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Bailei co meu amor, bailei co meu amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí, señor. O abuelo non podo dicir do contrario, pero por certo que sí, que toca moi ben. Nos gustaría que siga mellorando, lógicamente, porque ainda é moi noviña. Entonces, esperemos que dentro de uns cuantos anos que sea profesora. A min gustábame desde pequena, sempre me gustou. Empecé tocando a guitarra e na clase de solfeo, e despois, cando salía a banda a tocar, sempre iba ao lado das flautas, escoitándoas, e por iso collín a paixón pola música.
pero tamén cando entrei na banda e empecé a tocar na Feira do Viño, díxome tamén un abuelo que empezara a tocar así moi rápido, que non se preparara casi nada e que tocara moi ben. Eso é o que acaba de decir, é verdad, que ele tamén empezou na Feira do Viño, sí, como empecé eu. En 3 días salín a tocar. En 3 días, tuvemos 2 días de ensayo, e como me faltaban 2 días ou 3 para a Feira do Viño, e xa que teño que salir para a Feira do Viño tocando, senón non me interesa salir tocando. Efectivamente, salín para a Feira do Viño tocando. Foi a primeira vez que salín tocando cos barrios. Necesitaban un bombeiro e, pois, aquí estou eu. E, grazas a Dios, pois, a cousa foi salindo bastante ben. Con Milagros leva case tanto tempo como ca música. Con ela formou unha familia e cando as cousas non foron tan ben, xuntos decidiron marchar a Alemanha. Traballaron duro, pero agora toca relaxarse, divertirse e, sobre todo, ir a bailar os domingos pola tarde. Non perden un. Eu vou ao baile. Gústame moito o baile. Está tocando unha orquesta. E sei moi ben, cando está perdida. Sei moi ben bailando, sei moi ben que vai perdida. E eu paro de bailar. Hasta que volven outra vez coller o ritmo e eu poñeme a bailar. Cousa que a maioría, o 90%, siguen na mesma, siguen bailando igual, como se non pasara nada. O 90% dicimos, ai, perdímonos. Pero que siguen igual. Eu non, é que me é imposible, ben entendido. A mí é imposible bailar sin saber o que estou A facendo. contrarritmo non das. No, é totalmente imposible, sinceramente. A ver, onde está un trínculis dun bombeiro? A ver. No, bueno, do bon bombeiro non me metas en tanto fondo. Bueno, para ti o que é un bombeiro. En que te fixas ti cando ves un bombeiro? Un bombeiro, pues, normalmente, que agarda un bon compás das gaitas, que leva un bon compás, e logo que hai cortes, que están, cando se está tocando, teñen cortes de gaitas. En ese corte, o bombeiro debe fazer ben feito. E as paradas. Porque non é solamente tocar aí, tum, non, hai que fazer as paradas como as fan as gaitas. As gaitas fan cortes. Nunha pieza fan cortes, o sea, cortan e volven a empezar, non? E ese corte debía fazer ben feito o bombeiro. Eso enseñoume o Graciano. O levar o compás co bombo non me enseñoume. Collino eu. E as paradas sí, que as paradas e os cortes sí que me enseñou el. E ás veces é tan importante o silencio como o sonido, cando se toca. Que sí, precisamente dicía el, isto queda tan bonito, os cortes, por exemplo, e as paradas, como levar o compás. E iso que tes na man, que ten o seu aquel, non o ten aquí para pegarme, nin para espantar as moscas. Non, solamente que ven para saber que é unha hedra. Bueno, entre outras cosas troixo porque eu tiña un capricho que era de Almiro tocara a hedra. Trai, aguanto cheo desto. É igual, como xa fago pulsera. Islas Canarias. As Illas Canarias non foron, pero ollo porque os barrios teñen no seu currículum actuacións por toda Galicia, en Asturias, en Zamora, en Madrid e ata en Argentina. Son gaiteiros internacionais, dispostos a tocar ata que o corpo resista. Tanto ten que a festa sexa grande ou pequena, o Antroido ou San Xoán. O caso é poñer a xente a bailar. Contábame antes Casiano que recorda o día que empezou a guerra, no 36, porque estaba con 7 anos, onde? Cargando un carro de toxo no monte. Toma, cargando un carro de toxo no monte, acórdase perfectamente. Sí. Con 7 anos non ibas á escola. E ainda non empezara, me parece. Os rapaces daquela erades como máis xoguetóns e tamén estabades como máis pendentes da música en xeral, porque todos os a xente maior, dime que cando eran nenos todos ou tocaban, ou ian tocar un gaiteiro e levaballes idea, ou facían eles as súas gaitas, as súas flautas, ti tamén? Sí. Eu facía dunha caña destas normales, furaba aí e despois aprendía, e aí foi como aprendí. E con que furabas? Cun ferro que lle puñamos os bois cando se cangaban. Cando se? O cangar os bois.
Sí. levábanos collares e por riba un ferro cruzando para que non lle caera o collar, por large, vámonos. Entón, claro, con ese ferro, eu cantaba, furaba a flauta, e despois iba para o monte cos bois ou cos ovellas e a practicar. Pero se hai algo que non sae da súa cabeza e que recorda de día e de noite é o seu querido Uruguai. Botou alá 30 anos e tamén levou a música. Foi feliz, tanto que lle ocorreu xusto o contrario que ao resto dos emigrantes. Casiano non quería volver. Cando por circunstancias familiares tivo que retornar a casa, foi un trauma. No seu adorado Uruguai quedaban amigos, vivencias e unha parte do corazón. Eu en Montevideo tocaba este clarinete ou a caixa. Tocaba, primeiro empecé tocando o clarinete, pero despois fixemos como unha charanga, entón tocaba a caixa. Los Leones de... Camos. De Camos. Era un grupito que había que sacar o sombreiro. E que che costou máis? Marchar no 56 de Galicia para Uruguai ou virte no ano 80 e tantos de Montevideo para Galicia? Al revés, veníme de allá para acá. Non me digas. Vine acá en el 82 e non veía la hora de volver para allá. Mira unha cousa, ti tamén cantas? Non. Cantar nada. Que va? Dixemos así total nada, era para que me cantaras algo uruguayo. Canto pa'l carnero, como se decía en Uruguai. E iso que significa? É que non cantar nada. Ah, non cantar nada. Claro. Pois nada, se non cantamos nin po carneiro, deixámoslo, Casiano. Como quieras, Queres cantar? No, cantar no. Se me gusta escucharte, sí, se cantas. Eu non, eu non, eu canto po carneiro tamén, nada. Este é o lugar, en Chantada, en pleno corazón de Galicia, o lugar onde se formou un dos grupos máis veteranos da música tradicional. Quen comezou esta historia e xa máis de 100 anos foi un artesán chamado José Argid, e quen a mantivo durante moitas décadas foi o seu fillo Graciano. El foi a alma deste cuarteto ata que finou no ano 2005. Por suposto, nunha existencia tan longa pasaron polos barrios moitos músicos diferentes, pero nunca pararon de tocar. Ese é un dos seus valores engadidos, a resistencia. Nin a guerra, nin a radio, nin as orquestras conseguiron calar a música dos barrios de Chantada. Os barrios tuveron un xeito e teñen un estilo moi particular de tocar, que non era... Os gaiteiros normalmente fan entre dous, un fai unha melodía, outro fai a mesma, pero por arriba, fan exactamente a mesma melodía, un por arriba e outro por abaixo, pero estes non, o Graciano botaba como, digamos, discursos aparte, é dicir, levaba máis ou menos a mesma melodía, pero explicábase de outro xeito, é dicir, pois facía contracantos, facía melodías diferentes que acertaban ben con aquela. Algúns dos componentes dos barrios, como xa vos dixemos, levan máis de 30 anos tocando, pero o relevo xeracional é inevitable para que o grupo continue vivo. Precisan novos gaiteiros que lles boten unha man. Ese é o caso do Melaque, este home que entrou no grupo con toda a súa enerxía e con todo o seu entusiasmo ca intención, di el, de que os barrios continúen para sempre. Desde logo é fermoso veros tocar unha alborada por esta mesma aldea da que saíron hai máis dun século os primeiros gaiteiros do grupo. Quixéramos traer hasta aquí para mostrarnos a casa do Zoqueiro e do seu fillo Graciano e para de algún xeito renderlles homenaxe a eles e a todos os músicos que formaron parte da historia dos barrios. Non soñaba o Zoqueiro deste lugar con que no século XXI a música dos barrios se quise soando diante da súa casa, pero quen si soñaba con eles desde neno era o Melaque. Para min, cando era neno, eran unha especie de deuses. Eu vía tocar, daquelas había os cabezudos na festa de Chantada, e eu iba de cabezudo detrás e eles tocando, bueno, xa te digo que eran os deuses. Eu preguntaba, e algún día... Só uns poucos privilexiados viven deso, nós de momento temos que seguir traballando e deixar a música para os fins de semana é a hora de salir de traballo, que é cando me encerro no estudio e ensayo é cando me relaxo despois de botar todo un día aquí ao bordo deste amigo. Tiño 51 anos, xa o meu pai que tiña camión sentábame no colo, xa non me lembro o tempo que levo conocindo. A música para mí é todo. Significa desconectar, ainda que isto me gusta tamén, desconectarme de todo o cotián. Significa outra filosofía de vida. Para min é casi unha vida paralela. Probablemente esa foi a sensación da maioría dos gaiteiros da historia.
A música como unha vida paralela, como un pracer e tamén como unha axuda económica para manter a familia en tempos difíciles. E se eran vos, como os barrios, podían ir subindo o caché. Eles pasaron de cobrar 2 reais por cabeza antes da guerra a 5.000 pesetas nos anos 80. Iso sí, onde eles estaban, a xente non paraba de bailar. Día chegarei eu a tocar con esta xente, darei tocado, nunca pensei que podera tocar con eles, ao cabo dos anos está tocando para min casi unha meta. Eles é certo que teñen unha forma peculiar de tocar, ou polo menos de arrancar as pezas. Como é isto? Tamén é curioso. Eles empezan as pandereteiras. Pandereteiras, fíxaste que empeza a cantar unha... Hai unha que saca a copla e as outras siguen. Saca a copla e as outras siguen. Isto é unha cousa parecida, empezan a tocar e os demais enganchamos. Ah, non me digas. Sí. Iso é unha das peculiaridades. Quizáis a outra sexa o repertorio. Porque eles teñen un repertorio, bueno, moitas pezas son propias dos barrios. Teñen máis de 200 pezas, e incluso moitas xa están esquecidas. Estamos tratando, a veces acórdanse, e cando se lle acordan, ilumínase. Cando se acorda vamos a ensaialas. Que é o que máis lles gusta a eles? Cando os ves ti que disfrutan? Tocando. Cando están tocando, sobre todo, non tanto cando está facendo alborada, pero cando estás tocando, estamos tocando xuntos, e a xente ao redor está bailando, está te mirando, cando estás en comunión ca xente, porque non é que lle pase, pásanos a todos, non? Cando disfrutas de verdade, porque eres o protagonista da festa, entonces é cando disfrutas. O malo é que nin sendo os protagonistas da festa resulta fácil vivir da música. Oxalá puderamos vivir da música, pero se por hoxe, ben a ver. Ola a todos, hoxe os de Alalá andamos por terras de Chantada. De feito, este lugar que teño aquí detrás chamase Barrio. Aquí naceu un dos grupos, un dos cuartetos tradicionais dos históricos máis antigos, un dos que continúa en activo. Formouse en 1890 por un home o que alcumaban o Cazoleiro, aínda que ele era zoqueiro. Co tempo os fillos deste home foron incorporándose ao grupo e un deles, Graciano, converteuse na alma deste cuarteto e conseguiu mantelo vivo durante case un século. Tamén é lóxico que durante tanto tempo foran acumulando un repertorio propio que hoxe é un tesouro. Graciano xa non está, pero tamén é certo que algúns dos componentes que siguen e que están levan tocando máis de 33 anos. Para nós, desde logo, era unha tentación vir a coñecelos, así que aquí estamos para coñecer a Argemiro, Benigno, Casiano, Delmiro, Pejerto e Omelá, que son os barrios de Chantada.